Se queres participar nesto do Samaín pero non tes moita idea, tranquilos todos, non fai falta ser un profesional para dar medo. Hoxe traio 3 ideas de maquillaxe fáciles, rápidas e con cousas que tes na casa. Primeiro de todo, vestida de negro. Facilísimo, O pelo, a lo loco, facilísimo tamén. Os beizos ímolos facer estándar para calquera tipo de maquillaxe desta noite terrorífica. Perfilos en negro. E pintos de vermello. Xa está, isto vale para todo. Agora collemos un garfo, o labial vermello e pola parte de baixo pintámolo ben así. O que o temos, ímolo deslizar. Isto é para facer unha ferida. Mira pa aí. Dámoslle outro pouco porque falta a parte de arriba do zarpazo. E aí está. Se o queremos facer un pouquiño máis real, un pouco de sombra de ollos vermella para poñer así polo borde. Cun lápiz de ollos negro tamén lle podemos tocar un pouquiño pola beira, un nada, para darlle profundidade á ferida. Este xa estaría, non ten máis ciencia. Imos polo segundo. Cun tarro calquera que teñas pola casa, pintaslle aquí a beira, co lápiz negro. E agora imos facer as raias dunha telaraña. Co tapón facemos o mesmo, manchámolo de negro tamén unha beiriña. E agora marcamos. Podemos lle dar un pouco de vermello tamén se queremos. E xa estaría a segunda idea. Vamos pola última. Papel de aluminio. Apretámolo, estirámolo, labial vermello, pintámolo así. E agora poñémolo por donde queiramos. Vou aproveitar este cacho que teño aquí, non? Un pouquiño negro, vou aproveitar estas beiras de aquí. Un extra con esta peza, que marcamos aquí o ollo. Tamén podemos marcar os beizos. Podemos botar un spray de textura no pelo, vermello, cores, brillantina ou poñer unha perruca, o que queiras. Xa ves que con 4 cousas que tes na casiña podes dar moito medo. Se facedes algún destes maquillaxes, etiquetádeme. Gustarame moito ver as vosas obras de arte ou de terror. Espero vos a todos!